Algunha vez pensastes no proceso de facer un manuscrito? No ano 2016 eu estaba facendo TFM cando a miña tutora, Nuria Yáñez, me propuxo traballar con manuscritos. Naquel momento fascinoume tanto a cantidad de información que podes obter dun manuscrito que decidín facer a tese. A miña tese profundiza nas posibles variacións que hai á hora de producir un manuscrito, por iso se consideran algo case único. O obxectivo da miña tese é analizar as diferencias entre os manuscritos en base ás características físicas, o tipo de escritura, os escribáns e o seu rol, as letras específicas do período, as abreviaturas e as decoracións. Os resultados amosan que hai variación acorde a factores externos, axenos á lingua, ou internos relacionados ca lingua. As características físicas, as abreviaturas e as decoracións varían acorde a factores externos, por exemplo, o lugar onde se produxe o manuscrito, as habilidades do escribán ou o tamaño do manuscrito, mentres que o uso das letras específicas do período varía acorde a factores internos, por exemplo, a posición da letra dentro da palabra, os caracteres que acompañan ou as vogais que ten ao redor.